Moi bo día, querida xentiña de Polo Mundo Adiante. Estamos a 1 de marzo e a verdad que leva moitísimo tempo chovendo sin parar. En circunstancias un pouquiño menos chuviosas, poderíamos empezar xa a plantar as cousas que queríamos plantar na primavera. Pero, ao mellor, este ano hai que esperar un pouquiño, hasta finales de marzo ou así. Pero eu hoxe quería vos falar da Asociación de Cultivos, para que o teñades en conta, para que vayades collendo ideas e para que vayades organizando a vosa hortiña. A Asociación de Cultivos vense facendo desde os albores dos tempos, non o sei, pero non ven sendo outra cousa que a unión de diferentes tipos de cultivo para que se complementen entre sí as plantas. Vai a ser moi beneficioso se queres ter unha horta ecológica, e tamén é moi beneficioso porque así vamos a ter como máis aproveitamento do espacio, menos agotamento da terra, e as plantas vanse a beneficiar unhas das outras. Nada, hai que ter unhas cantas cousas en conta que vos las vou contar agora mismo. Unha das trilogías máis conocidas que temos por aquí, que seguro que conoces, que se leva facendo toda a vida, é a asociación de millo con lentellas de mata alta e con calabazas, con calquera tipo de calabaza. Beneficianse entre sí porque son de diferente tipo de familia de plantacións e non absorben os mesmos nutrientes. A parte, o millo vai a servir como de tutor ás xudías para que medren polo tallo arriba e ao mesmo tempo a xudía vai a absorber nitrógeno e vai a ofrecer gratuitamente a planta de millo e máis a calabaza. A calabaza, ao seu tempo, vai a facer unha cubrición perfecta no chan para que sempre se manteña a humedad. Entón, este é o exemplo máis claro de que a Asociación de Cultivos leva A ver si no se me lan con la traba. Leva funcionando toda a vida. Neste vídeo vou vos enseñar como asociar os demais tipos de cultivos. Vamos a facer a Asociación de Cultivos tendo en conta o que ti consumes, cales son as túas necesidades e que é o que ti sueles plantar na túa horta. Tamén hai que ter en conta, por exemplo, a época de ano na que estás cando queires facer a asociación, porque non todos os cultivos valen para plantar durante todo o ano, entón hai que buscar pois outro tipo de asociacións, digamos. Son diferentes se estamos na primavera que se estamos no verán ou no otoño ou no inverno. Tamén estaría ben ter en conta os recursos naturales que tes na túa horta. Non te podes empeñar, por exemplo, en facer un tipo de cultivo que necesita moitísima agua se na túa horta non tes recursos naturales de agua para regar o que necesita esa planta. Importante dato saber cales son os requisitos, o sea, as carencias de cada planta, que é o que require cada planta. E para iso temos que falar un pouquiño das familias das plantas. Un pouquiño por encima, non vou a nombrar todo o tipo de plantas cantos existen, porque son muchísimos, pero sí os máis comuns, o que plantamos normalmente sempre nas hortas na primavera. As plantas están divididas como en familias de plantas e vouvolas a nombrar como de maior exigencia de nutrientes, digamos, que son as máis jalupinas, as que máis consumen nutrientes e que agotan máis a nosa terra, hasta as que menos consumen. Entón, en primeiro lugar, as máis comilonas, digamos, de nutrientes, son as solanáceas. Solanáceas e curcubitáceas tamén. As solanáceas é todo ese tipo de plantas que seguro que plantades todas nas vosas hortas, que son pois pimentos, tomates, berenjenas, patatas. E as curcubitáceas son calabazas, calabacíns, pepino, pepinillos. A seguinte familia de plantas que é exigente pero un pouquiño bastante menos son as crucíferas. Son todo tipo de repolos, lombarda, coliflor,
col, cale, non sei, col de Bruselas, brécol, bueno, ese tipo de plantas que son así como parecidas a verdura, son exigentes, un pouquiño menos exigentes en nutrientes. Despois tiríamos as liliáceas, cebolas, allos, puerros. Non é que sean moi exigentes a hora de nutrirse, de que lle faga falta moitísima fertilización na terra, pero é un tipo de cultivo moi interesante porque ocupa pouco sitio e podémola intercalar no medio dos cultivos. E aquí xogan un papel moi importante na asociación. Un nombre un pouquiño máis complicado son as quenopodiáceas. É un nombre un pouquiño máis difícil, precisamente porque é difícil, vou vos explicar como aprendín eu para que me quedara de memoria. É un nombre que non che vai acordar así de boas a primeiras, pero, o sea, a min quedoume por que non podo, o sea, que non podo pronuncialo. Quenopodiáceas, e xa está. Serían as acelgas espinacas e remolachas. Un tipo de cultivo tamén moi interesante porque tamén se poden intercalar moi ben no medio de outros cultivos porque a súa ocupación non é tan grande e a súa exigencia en fertilizantes tampouco. E, por último, por non falar de moitas máis, teríamos as que lle chaman como recuperadoras do terreno, non? Que son como as que lle axudan ao terreno a recuperarse, que son as leguminosas. Son, pois, todo tipo de frutos que nos dan a súa comida, o sea, as súas sementes están en vainas. Son os chícharos, os tirabeques, os fabóns, as xudías, as nentellas. Todo ese tipo de plantas son capaces de absorber o nitrógeno que hai no aire e recuperalo para as súas raíces. E fan como unha especie de reserva nas súas raíces e non son moi exigentes á hora de comer nada. O sea, que non dalles igual como se xa o terreno, con ter un pouco de agua, claro, humedade que necesitan. Pero quero dicir que danlle tempo ao terreno a recuperarse despois de haber tido plantado, por exemplo, solanáceas ou crucíferas. E tamén son interesantes para intercalar en según que cultivos. E na familia das gramíneas están pois o millo, o trigo, a cebada, o centeo, son como frutos miúdos, lle chamamos aquí, que son máis ben como para moer, non? Para facer fariñas. Siguiente a ter en conta, moi en conta, a posición do sol, donde vayamos a plantar, no terreno, nun bancal, na terra, na horta ou nunhas macetas no balcón. Temos que ter en conta como sale o sol para non poñer cousas altas na parte de adiante e cousas baixiñas na parte de atrás, porque senón van a verse privadas de luz de sol. E normalmente as plantas todas necesitan luz solar. Poñer na parte de atrás as cousas que son máis altas, digamos, pois, tomate, xudías, e vamos a ir como escalonando de atrás para adiante as cousas máis baixiñas na parte de adiante. E así vamos a aproveitar o recurso solar na súa totalidade, que ninguén lle faja sombra ao de atrás. Velocidade de crecemento. Eso tamén o temos que ter en conta, porque, por exemplo, se queremos plantar uns repolos, o repolo pode tardar en estar así grande para recoller pois entre 4 ou 5 meses ou 6. Non lle vayamos a plantar no medio coliflores nin brécoles, porque resulta que poden ter a mesma velocidade de crecemento. Entón van a impedir, o sea, van a ter que loitar polo espacio no mesmo período de tempo. O que podemos poñerlle, por exemplo, no medio dese repolo son lechugas, porque as lechugas, se teñen humedade e teñen caloriño, en un par de meses tamén xa poden estar para apañar, e o repolo sigue a súa vida, o seu crecemento sin que ninguén lle coma espacio. É que as plantas que queredes asociar non teñan a mesma demanda de nutrientes. O sea, si como vos falín, non? Por exemplo, das crucíferas. Si as crucíferas van a comer, digamos, a mesma materia, non? Necesitan os mesmos nutrientes, máis ou menos na mesma exigencia, na mesma cantidad. Entón, non vale de nada, por exemplo, facer unha asociación de repolos, coliflores, brécoles e cale.
porque todos comen o mismo, entón aí ninguén se está beneficiando e a terra estáse agotando. Si queremos facer unha asociación de cultivos, temos que encontrar plantas que non teñan a mesma exigencia de nutrientes. Unha das cousas que me parece máis importantes á hora de asociar cultivos, para min, é o tamaño. Ter en conta o tamaño que vai a ter o que vas a plantar, tanto na parte aérea como na parte das raíces. Porque hai plantas que arriba ocupan moito, así en diámetro, e abaixo as súas raíces non ocupan casi nada, pois como por exemplo unha berenjena ou unha planta de pemento. O pemento abaixo as raíces non son tan exageradamente nada, e na parte de arriba pois pode ocupar moito espacio. Non é o mismo, por exemplo, unha planta de tomate, que como a entutoramos, arriba vai ocupar pois pouco espacio, non é que vai a abrousar moito pos lados. E, sin embargo, as súas raíces medran bastante máis que as dos pimentos. Por exemplo, eu plantar cebolas xusto debaixo dos tomates non o vexo, porque non vai a deixar desarrollar o bulbo da cebola as raíces que ten o tomate. Eu xa sei que cando, por exemplo, vamos comprar as lechuguiñas, apio, non sei, berenjenas, tomates, pimentos e todo iso para plantar, e compramos as plantiñas tan pequeniñas, parécenos que perdemos espacio se as separamos o que hai que separalas, que é outra que tamén hai que ter en conta. Pero claro, nós temos que pensar como vai a ser a planta cando sexa grande, que sitio vai a ocupar na parte de arriba para deixarlle o sitio suficiente entre planta e planta. Iso hai no que ter tamén moi en conta. E desde logo tamén a exigencia de agua que ten cada planta. Non podemos asociar dous tipos diferentes ou tres de cultivo na mesma zona que non teñan a mesma exigencia de agua, porque un tomate, por exemplo, tomate, pimento, berenjena, necesitan que lle botes agua a diario, e as cebolas, por exemplo, non. Entonces, eu que teño escoitado moitas veces poñer tomates con cebolas e lechugas, para min eso non, para min, eso non vale. Unha, polo que vos expliquei de que os tomates enraízan bastante, e o sitio onde está o tomate, un cacho bastante xeitoso, e todo raíces, e non vai a deixar desarrollar unha cebola aí, porque o bulbo da cebola vai a ver oprimido, non vai a crecer. E tampouco me gusta poñer, por exemplo, lechugas debaixo dos tomates, porque si tes que tratar o tomate, aínda que sexa con bicarbonato, dame igual, ou con leite rebaixado ou tal, pero o tomate require como máis coidados á hora de tratalo, non? Para que non colla mildio ou idio ou que sexa. E a lechuga non, pero ti cando vas a botarlle o que lle botes, e se lle botas químicos, peor mo pos, porque ti botaslle o químico ou o produto ou o sulfato ou que lle botes ao teu tomate, e estalle caendo directamente a lechuga abaixo. E claro, a lechuga vai lá a comer, e vai lá a comer co produto que lle botaste ao tomate, que hai que estar botándolle casi a vida do tomate produtos para coidalo. Entón, esa asociación. Mira que se dixen veces ao largo do vídeo asociación. Bueno, pois la cosa me traba. A verdade é que fai bastante frío e iso tamén a min sempre me fai tatexar un pouco. Este bancal que preparín fai uns días, teño tapado, como podedes ver, con cartón. O cartón é moi beneficioso cando queirades así preparar a terra, tapalo, porque así os bichos, os descompoñedores e os microorganismos van a vivir moi a carón na parte de arriba e van a axudar a descompoñer os fertilizantes que lle poidades botar, que irades botar, non? Un mes antes ou así, máis ou menos, de que plantedes, pois podedes preparar a terra, quitarlle todas as ervas e botarlle os vosos fertilizantes e tapalo así con este cartón. E aquí xa vedes que hai un montón de bichiños que están a traballar para que a terra estea máis fértil, máis preparada. Xa van como abonando eles mesmos. O cartón que mirade que che de bichiños ten. O cartón que usedes para poñer nos bancales para facer esta especie de preparación do terreno
ten que ser cartón libre totalmente de calquera plástico, sin tinta ninguna, o sea, que non teñan propagandas nin nada de dibujos, nin ningún tipo de tinta, e tampouco grapas, nin nada que non sexa cartón, deste cartón castaño, deste color, sin tinte, sin nada, naturaliño. E unha vez que yo quitedes o terreno para empezar a plantar, isto vai directo para a composteira, porque lles encanta as miñocas, ou pa vermicomposteira. En calquera dos dous sitios vai a estar genial, vais a descompoñer e os bichos descompoñedores van a comer, porque realmente é un sucedáneo de madeira e van a comer. Eu hai moitas cousas que semento eu. Teño aquí un talliño de repolos, outro de lechugas, e agora vou coller daqui uns repoliños pa plantar ali. Mira que bonito está. A raíziña dunha lechugiña. Ten un tallo principal. Vedes? Mira que largo, E despois este é a que vai a aguantar da lechuga. E estas secundarias son como as que van a darlle de comer. Pero tamén teño aquí outro tipo de plantiñas. Comprín uns pimentos, uns tomates, brécol, lechugas, unhas ceboliñas. Vamos a empezar agora a plantar e a asociar. O primeiro que hai que ter en conta é como sale o sol. Vámonos a imaginar que este é o sol, que sale por aquí, ao mediodía está aquí, e á noite a min méteseme pola parte de alá. Se me sale por aquí, vamos a poñer aquí o sol. Se este é o sol, os cultivos máis altos teñen que vir en esta parte, para que a sombra non lle dea nunca ás outras cousas. Despois irán as cousas un pouquiño máis baixas, hasta chegar á parte de adiante. Que, como vedes, eu na parte de adiante xa teño plantadas as fresas, porque despois van a colgar para aquí para baixo e sempre van a ter a luz do sol, desde a primeira hora da mañán hasta a última da tarde. Vou empezar na parte de atrás e vou empezar cas cousas que son máis altas, para que non lle dea sombra a nada. Recordamos que o sol témolo aí. Entón, vou empezar a poñer os 3 tomates. Eu, por exemplo, os pimentos nunca os poñería diante dos tomates, porque o pimento pode chegar a ser tan alto como un tomate. Entón, se queremos poñer tomates e pimentos, e como ademais compiten polos mismos nutrientes, vámonos a poñer a continuación. Xusto en diante dos pimentos e dos tomates, con referencia ao sol, podemos plantar crucíferas baixas. Non me vale, por exemplo, que plantedes coles altas, porque senón vanlle a privar de sol os tomates e os pimentos. E recordemos que os tomates e os pimentos son solanáceas. Necesitan 8 horas de sol diarias para se daren ben e para que os frutos lle maduren perfectamente. Repolo, brécol, coliflor, lombarda, ese tipo de crucíferas non lle van a impedir nin sol, nin van a loitar moito polos nutrientes. O que sí, en vez de poñelo xusto en diante de cada tomate, a mí gustame poñelo xusto no medio entre planta e planta, pero para diante, para que o repolo teña este espacio. Poñémolo aquí no medio. E vou poñer como unha segunda fila de crucíferas. Bueno, aquí teño repolo, coliflor e brécol. A min gústame, eu xa sei que hai xente que planta un repolo xusto en frente do outro, non? Pero iso implicaría que a distancia que lle fai falta entre un repolo e outro, que sería medio metro, consúmenos moito cacho. Para aproveitar un pouquiño mellor, cando plantedes así varias filas de repolos, o meu consello é que o fagades como escalonado. No medio de este a este, poñemos outra fila de repolo. Entón, podemos xuntar un pouquichiño máis. Hai que ter en conta que cando plantedes así crucíferas, non se lle pode tapar o olliño. Vedes que este é o olliño que está nasendo? Bueno, pois isto ten que quedar destapado. Vedes o olliño? Así, destapadiño, hasta aí.
nada máis que hasta aí. Sin embargo, o tomate pódese plantar hasta as primeiras follas, aínda que teña un tallo así de grande, pódese plantar, enterrar hasta as primeiras follas, porque o tomate ten a capacidade de enraizar casi por calquera parte do seu talo. E os pimentos, normalmente, cando comprades unha plantiña de pimentos, ten estas dúas folliñas primeiras, que se chaman, creo, cotilodóns, pode ser. Son as primeiras follas que non lle sirven á planta. Estas solo son para que a sala a semente da terra. E plantase xusto tamén hasta aí, hasta as primeiras folliñas. Así. Mais ou menos hasta esas dúas primeiras folliñas. Vanos a facer moi ben de guía os repolos que a cabeciña de fora. E seguimos. Como vos dixen, a mí non me gusta plantar entre tomates, non me gusta plantar cebolas, porque as súas raíces van a ocupar na parte superficial da terra, van a ocupar un montón e non van a deixar medrar a cebola. Pero os pimentos teñen unha maneira de crecer a súa raíz totalmente diferente. E aquí, entre pimento e pimento, sí que vou a poñer dúas ceboliñas. A que distancia hai que separar as cebolas? Vámonos ao mismo de antes. Fas o dibujo. Como é de grande unha cebola cando a compras? Así. Bueno, pois, así sería unha cebola, así sería outra cebola, así xa teñen as dúas espacio vital. Facémoslle buratiño. Vedes onde fai a ramificación das follas máis vellas? Iso ten que quedar de fora, o sea, entérrase daqui para baixo. Nunca se pode enterrar esta folliña nova que sale no medio, que a ten todos os cebolos. E os puerros incluso tamén é exactamente igual. Esa folliña de fora. Que podemos plantar entre planta de tomate e planta de tomate? A min gústame moito plantar prixel, porque o prixel eu planto por toda a horta, é moi atraente para insectos polinizadores. E a parte beneficianse moi ben mutuamente, porque o prixel axuda a esconder un pouquiño o olor do tomate e, bueno, igual que a albahaca, o que pasa que ainda é moi cedo para plantar albahaca, pero podemos plantar ou albahaca ou prixel, ou unha cousa que tamén me gusta moito plantar entre tomate e tomate é unha espinaca tetragonia. É un tipo de espinaca que é como colgante. Poño a na beira xusto do bancal, entre tomate e tomate vou poñer unha, e así non lle vai ocupar espacio. A espinaca tetragonia ten unha sola raíz, é unha raíz moi finiña, pero sin embargo a planta ocupa moitísimo. Non a poderíamos poñer si é no chan, porque iba a invadir, a ocupar o espacio que acabamos de plantar das crucíferas, de todo tipo de repolos e coliflores. Pero se a poñemos nunha beirada, tendes a suerte de ter un bancal ou unha maceta, na parte de atrás, como a tetragonia non necesita moito sol, vai a colgar para o lado. Nin compiten en nutrientes, nin compiten en espacio, tampouco van a competir pola luz do sol. O sea que todos son ventajas. Para min, a tetragonia máis o prixel e a albahaca son as tres millores aliadas de combinar co tomate. Vou a quitar daqui esta espinaca, que ademais están as anorias moi grandes, e vou na trasplantar ali onde os tomates. Teño a grandísima suerte de que son varias plantas, o sea que teño unha, dúas e tres. Que guai! Bueno, pois genial. O que vos dixía da espinaca tetragonia, ten moitísima forza. As súas follas vai a crecer moito, pero a súa raíz é así. Por iso me gusta combinala cos tomates. Bueno, é casi con calquera outro cultivo tamén, porque non ocupa espacio a súa raíz, non é moi jalupina en nutrientes, non é moi exigente, e queda moi ben colgada para baixo nos bancales. Esta planta en pleno verán, arriba non vou deixar que ocupe nada porque a vou a ir cortando, e vou deixar que encha toda esta parte colgando das súas follas. Entonces así non perdo nada de espacio. E como planto moito prixel porque é moi bo para a horta,
Aquí, pois, vou no rarear. Vou quitar unhas plantiñas, porque senón tamén tan xunto non vai a ir ben. Para min, para facer un bancal casi perfecto, faltaríalle algún tipo de leguminosa, que, como vos dixen, son pouco exigentes e son capaces de absorber nitrógeno do aire e van a axudar ás plantas todas que teñen alrededor. O sea, que van a traballar moi ben en simbiosis unhas cas outras. Este é un tipo de xudía violeta moi chula, que aporta outro tipo de colorido. Non é que teña un sabor diferente ás que son da mesma clase, amarillas ou verdes, redonda e de mata baixa. Entón non lle vai a impedir os repolos a luz, van a ter un tipo diferente de crecimento, porque cando estas xudías empecen a ocupar un pouco de sitio, os repolos brécol e coliflor xa estarán o suficientemente grandes como para que isto non lle dé a sombra, non lle faja mal ningún. Entón, agora, en diante das crucíferas, vou a plantar leguminosas. Como vedes aquí nesta esquiniña, tiña unhas plantas de prixel que quedaron da colleita pasada de todo o inverno. E aquí tamén hai unha acelga roja, que tamén a deixo estar, que non vai impedir tampouco crecimento de ninguna outra que están aí. Entón, xa quedan aí. As xudías de mata baixa normalmente ocupan o que ocupa un repolo, por exemplo, non? O que pasa é que vai a medrar para arriba. Eu vou facer como 4 grupiños. Como é un tipo de plantación que hasta que crezan non vou a saber onde están, gústame poñer sempre unha cana para saber que as teño aí, para delimitar ben o sitio, e suelo plantar non unha, senón 3 ou 4. Entón, fago así, 4 buratiños, e poño unha semente, unha en cada buratiño, por se me falla algunha. Mais ou menos ten que estar a uns 2 centímetros de profundidade. Algo que combina moi ben cas solanáceas, o sea, pimentos, tomates, berenjenas e patacas, son as que vos dixen antes, equinopodoáceas, que parece que é difícil de pronunciar. Equinopodoáceas, é moi fácil, é que non podo. Pois que son as remolachas, as acelgas, como vos dixen, e as espinacas que xa plantei no medio dos tomates. E agora comprín tamén 3 remolachas que para cubrir huequiños vai moi ben. E agora vexo aí un huequiño a la mar de xeitoso para poder plantalas. E neste cacho vamos a plantar aquí cousas que meden rápido e que necesiten sol, como por exemplo as lechugas, con sitio bastante para que as raíces vayan dereitiñas para baixo. E a min gústame moito combinar colores. É tan importante poñer variedade de colores, porque vamos a facer moito máis atractivo e atraente para os polinizadores que a horta teña colorido, que non que sexa como tipo monocultivo, non? Por exemplo, pois 3 dúxias de lechugas verdes. Iso aparte de que vai a atraer moitos gorrións, porque van a ver desde arriba ese verde clariño, e xa van a vir a por el, vancho a vir a comer. E se está combinado, chama a atención de outro tipo de bichos, de polinizadores. Van a vir mariposas, mariquitas, crisopas, outros bichiños que nos van a axudar na polinización da nosa horta. Así que o colorido é moi importante. É moi boa idea tamén poñer entre os cultivos algún tipo de flor, que non todas valen, porque temos que pensar sempre no espacio que vai ocupar a flor e máis o noso cultivo. Pero, bueno, as flores sempre resultan moi interesantes para combinar na horta co resto das plantas, e a caléndula é unha delas. E suelen botar aquí, mirad esta planta así, e botar aquí este filliño que damos así para baixo. E estes filliños podémoslos plantar entre a outra plantación.
e xa que pasamos tanto traballiño, temos que protegelas agora de comedores indeseados, caracoles e babosas, porque van a vir a por elas mentras están así as plantas moi tierniñas. A mí gustame poñerlle tellas ou un cacho de madeira ou así que lles ofreza cobijo pola noite e polas mañás veño as quitar daqui. Pero bueno, vos cada un que faga o sistema que vexa, pero protegedias, porque se non poden vir á noite dar un festín, ela vai todo o traballo que fixemos todo o día. E nada máis, este cachiño de bancal se quedaría máis ou menos listo. En apenas 1,5 metro cuadrado plantín un montón de plantas. A miña horta agora mesmo está así de productiva. Mirade, esta pataquiña é unha pataca aventureira que nasceu ela sola. Teño puerros, teño ceboliñas, teño lechuga e, bueno, outras moitas cousas tamén. Estou segurísima de que van a quedar moitísimas dudas, porque cada unha de vós ten unha costumbre diferente de plantar na súa horta ou de plantar cousas diferentes, e claro, van a surdir moitas dudas. E tamén porque eu ao mellor non o supen explicar como indo ao grano, porque hai que abarcar tantos temas para poder entender a asociación que ao mellor liaime ou deixei cousas atrás. Vos facedeme chegar as vosas cuestións, as vosas preguntas. Aquí, en este vídeo, en este chat, podedesme facer todas as preguntas que queirades. Eu vou intentar axudarvos. Se vexo que as preguntas se repiten moito, iso quere dicir que eu non o expliquín ben ou me quedou algo atrás, farei como un segundo vídeo sobre o mismo tema, porque a verdade que é un tema bastante extenso para tratar. Pero de todos os xeitos eu, bueno, intentín ser o máis concisa posible dentro das miñas posibilidades lareteiras, e así que, non sei, fixen o mellor que pude. Espero as vosas preguntas, barra cuestións, barra sugerencias. Nada máis, querida xentiña, portádevos ben, coidádevos e sede felices. O orden dos factores non altera o produto, así que deica.